nas fincas del, tiña un pazo. Como se chamaba? Sí, era o Clemente Sierra, que era de Villamartín, sabe, de Villamartín tamén ten un pazo ali, e despois do partido, e o pazo xa non era vendendo. Ahora que me dieron algo que me dieron, comisión me acuerdo. O Canel. Sí. Todo sacarse a pasar un rato de la situación con todo. Sí. Sí, o local medimos o noso 1138. Que das medimos o papel tamén. Entonces, nada máis que